benvidos, benvidas. Son Sandra Bastos, diputada provincial de Igualdade e Benestar. Douvos as miñas máis encarecidas gracias por acompañarnos. E permitídeme que vos dé un pouquiño máis de lonxitud a estas gracias, porque quero facelas extensivas a moita xente que colabora para que isto se sea posible. Como vos decía, gracias por acompañarnos neste proxecto tan maravilloso e xusto. Dar as gracias ás persoas que o fan posible. Gracias ao presidente da Diputación, don Luis López, os diputados e diputadas compañeiras, por poñer en valor e defender a igualdade e a xustiza. Gracias, grandísimas gracias, á equipa da área de igualdade, con Lucía Murada a so frente. Gracias a Marían, do Cable Inglés, por o traballo neste proxecto que nos une. Gracias ao Obradoiro, como non pode ser de outro xeito, Obradoiro de Estudios Locais Fernando Monroy, e particularmente ao seu presidente, José Antonio, pola súa entrega, polo seu apoio e a súa comprensión. Un placer enorme toparse con persoas como vos. Gracias tamén á equipa técnica da Diputación, os que están detrás de nós, que sin eles tampouco sería posible leválo a cabo. Gracias ás intérpretes por signar sempre para facer que esta sociedade que precisamos sea de todos e todas. Gracias ás músicas e gracias, por suposto, ás familias tan xenerosas levan onas no sangue que hoxe nos acompañan e comparten con nos todas esas lembranzas, esas heroicidades que nos van a acercar máis ás madriñas. E agora paso a presentarvos o programa, pero quería deixar claro o meu agradecemento a todos e cada un deles. Moitas gracias. Como vos decía, benvidos, benvidas, o novo faladoiro do programa da Diputación de Pontevedra Aquí Faltan Páxinas, no que hoxe da man de José Antonio Martínez, presidente do Obradoiro de Estudios Locais Fernando Monroy, e familiares das mulleres homenaxeadas hoxe, coñeceremos a historia de esperanza que supuxeron estas madriñas de Redondela para os presos na illa de San Simón. Debo decir que o faladoiro de hoxe faime especial ilusión, porque estamos na miña casa, en Redondela, porque imos contar historia de mulleres anónimas, de cesantes, de Reboreda, de Cedeira ou Ventosela, que serán lembradas sempre polo seu heroísmo. E tamén porque me lembra moito a miña avoa, que foi unha delas. E iso que buscamos precisamente nesta segunda antoloxía de podcast. Contar historias apaisoantes, das que podermos sentirnos orgullosas e das que non se deben esquecer xa máis. Porque non hai dúbida de que esta é unha provincia con grandes mulleres extraordinarias, que tiveron un papel fundamental na nosa historia, pero que lamentablemente non sempre protagonizan nin forman parte do relato que moitas veces nos contan. Continuamos, pois, escribindo as páxinas que lles faltan aos libros, porque aínda quedan por contar centos de historias de grandes mulleres das que ninguén nos falou. Sen embargo, a realidade é que a súa contribución foi fundamental para o desenvolvemento de toda a humanidade. Por iso é para nós unha obriga, é un deber reescribir a historia. Precisamos, ademais, construir referentes para as nosas nenas e mozas, que medren sabendo que houve moitas mulleres no pasado remoto, no próximo e tamén no presente, que brillaron e brillan nos diferentes ámbitos da sociedade, da economía, da cultura ou da política. Por iso, nesta segunda colección, descubrimos mulleres valentes e arriscadas, curiosas e inconformistas,
de diferentes ámbitos, pero ligadas á provincia de Pontevedra. Mulleres como Carmen Babiano, as leiteiras de Pontevedra, Inmaculada Paz Andrade, Avelina Valladares, Praceres Castellanos, Urraca Primeira de León, Mercedes Ruibal, María Pardo, Urania Mella, María Aragujo ou Mari Quintero, a nosa última homenaxeada. Mulleres como estas madriñas ou lavandeiras, como tamén eran coñecidas, das que imos falar hoxe, que arriscaron a súa vida por axudar a que non cometeu máis delito que defender os seus valores. Mulleres todas elas que foron castigadas, multadas e represariadas, pero que non duvidaron en continuar como auténticas heroínas anónimas que achegaron esperanza aos presos, sen pensar tan siquera no risco que eso supoñía. Dou-vos paso ás verdadeiras protagonistas de hoxe. Deixo-vos primeiro con José Antonio Martínez e coas familiares destas mulleres extraordinarias, as nosas protagonistas, porque ninguén mellor que vos para contar a súa historia. Moitísimas gracias a todos. Tarde. Grazas, Sandra. Grazas de forma moi especial. Non teño que decir, xa vistes a Sandra pois bastante emocionada. Eu só vou dicir que este faladoiro e este capítulo é un empeño moi especial dela, que eu teño que decir que foi ela que me descubriu a historia e a partir de aí empecé a tirar dos fíos, pero empezou por ela, así que sei que llevai unha parte do corazón e da familia neste capítulo. Benvidos, benvidas, quero contarvos que este capítulo do proxecto Aquí faltan páxinas, que dedicamos, como sabedes, a descubrir historias de mulleres extraordinarias que non sempre saen nos libros, e é o caso das madriñas de San Simón. Esta vez, pois, é un capítulo bastante especial, bastante emotivo, xa empezou de forma moi emotiva, e agradecer ás familias que aceptaron vir aquí a compartir esta tarde con nós para contarnos as súas historias, de forma moi especial ao Obradoiro de Estudos Fernando Monroy con José Antonio, pero con todo o equipo do Obradoiro, pues axudándonos moitísimo nas pesquisas, na búsqueda de familias e na coordinación de todo para que hoxe isto sexa posible. Por suposto, queremos dar as grazas a todas e a todos os que vos subistes hoxe no barco para facer esta viaxe un pouco ao pasado, quizáis máis negro, desta illa de San Simón. Ten outros capítulos, como comentaba agora con José Antonio, non tan negros, pero este aínda está aí, bastante presente e arrasou con moitas historias e con moitas vidas. E entón, temos que non esquecelo, diso vamos falar hoxe, para non repetilo. Iso é o que para... Hai que superalo, obviamente, pero sin esquecelo, para non repetilo. Hoxe de novo volvemos a dedicarlle atención a un colectivo de mulleres invisibilizadas, como xa fixemos en febreiro, como agora decía Sandra, coas leiteiras de Pontevedra. Hoxe outra vez, pero tocalle o turno ás madriñas de Redondela ou lavandeiras de San Simón, que neste caso eu creo que subimos bastante de intensidade, porque neste caso estamos falando de mulleres que, decías, Sandra, arriscaron a vida. Porque non é só ser solidario é unha cousa, e ser solidaria e arriscar a vida é moito máis. E iso é o que elas fixeron, como dís, moitas veces tamén sin valorar, non? Sin dimensionar que o que estaban arriscando, pero despois apareceron as represalias. Hoxe vannos a contar aquí.
Entre 1936, para quen non sepa ben a historia, vamos a refrescala un pouquiño e vamos a intentar poñernos en contexto, entre 1936 e 1943, calcúlase que preto de 6.000 homes estiveron presos aquí na illa, convertida en presidio e campo de concentración durante a Guerra Civil e os primeiros anos da dictadura franquista. Ao longo dese período, estímase que uns 700 homes morreron de enfermidade e malnutrición a causa das terribles condicións de amoreamento, da falta de hixiene e de alimentos e dos traballos forzados aos que estaban sometidos. Na contorna, creouse unha rede de mulleres xenerosas, valentes, que mesmo sen teren vinculación ningunha cos presos, se ofreceron a lavarlles a roupa, a levarlles comidas, mantas, menciñas e moitas veces cartas de familiares agochadas entre a roupa e algunha outra cousa que non era legal arriscándose a esas represalias. A estas mulleres coñecémolas como as lavandeiras ou as madriñas de San Simón, arriscaron a súa vida por axudar a quen non cometeu máis delito que defender os valores da República e da liberdade. Moitas delas foron castigadas, multadas, represaliadas, mas continuaron como auténticas heroínas anónimas que loitaron desde o cotián contra a barbarie e a inxustiza. Houve presos que mesmo acabaron casando coas súas madriñas e son historias de luz, historias do triunfo do amor por riba do odio que asoma sempre no extremo de toda a ditadura. Para contarnos esas historias, acompáñanos hoxe José Antonio Martínez, presidente do Obradoiro de Estudos Locais Fernando Monroy, benvido. Esperanza Míguez, filla da madriña Josefa Campos Soto, perdón, Esperanza, que xa nos colocamos de outra forma distinta, como eu as teño aquí. Esperanza está aquí coa súa camiseta vermella. Ela é filla da madriña Josefa Campos Soto, que a coñecían pola siña Josefa Atoleima. Tamén nora doutra madriña, que era Cándida, Cándida Bouzón Villanueva, siña Cándida a de Andrea. Temos aquí a Eufemia Rodríguez, que é filla de Vicenta. Vicenta Fernández, siña Vicenta a Bichiña, que foi madriña dun preso de Valladolid. E temos tamén a Manuel López, neto e sobrinho neto de lavandeiras, a súa avoa Agustina Alonso Cabaleiro, siña Agustina da Cabada, a súa tía Encarnación Alonso Cabaleiro, siña Xonda Cabada, as que tamén axudou de nena a súa nai. E temos no extremo a Martina Rodríguez, que é sogra de Peregrina López Ochoa, siñaxina a Toupa, que foi madriña dun preso de Bilbao. E que, ademais, eu descubrín no proceso tamén, que é sempre bonito o proceso destes capítulos, que madrina, a tua sogra é a madriña que nos temos nestas libretiñas que vos repartimos hoxe, a que nos usamos como imaxe, bueno, pues para ilustrar este capítulo. E tiña que estar tamén hoxe aquí con nos Rosa Otero. Ela é filla e neta de barqueiros, de Faustino Otero Eloso e do fillo. A última hora, bueno, pois unha complicación de saúde non lle permite participar hoxe aquí. Mandámoslle un abrazo grande e desexos de mellora e, sobre todo, agradecemento por estar disposta, como estas familias, a participar, a colaborar e a deixarnos a súa testemunha hoxe aquí nesta homenaxe. Unha homenaxe que é tan especial que nos mudou por completo as dinámicas habituais que nos temos neste programa. Quero empezar por agradecer o imenso traballo da equipa do Servizo de Igualdade, porque, pois, imaginade que organizar e xestionar calquera dos faladoiros que temos, pero este, con barcos,
con toda a logística e con toda a producción que supón de campeonas. Así que grazas, Lucía, grazas, Ana, e ao resto do equipo. Grazas tamén, como sempre, ás nosas asistentes de Lingua de Signos. E o que vos contaba é que nos cambiou a dinámica tamén, porque normalmente o que vimos a facer nos faladoiros é presentar podcast que xa están grabados, e hoxe a dinámica será outra. Vamos ter primeiro aquí esta sesión e estas conversas e con estas valiosas testemunhas que nos ides deixar aquí, e a de quen queira participar, porque desde xa aproveito para dicir que lle pasaremos ao micro a quen nos queira deixar a súa historia, pois con todas esas historias será coas que nos realizaremos despois o podcast que nuns pouquiños días pois estará xa publicado. Esta mesma tarde teremos publicado xa o vídeo desta sesión que os aibades tamén. Nada, sen máis, eu creo que vou xa dar paso á nosa conversa e quero comenzar por José Antonio, aquí ao meu lado. Voulle ceder a palabra para que nos conte un pouquiño, bueno, en xeral, o labor que realizan desde o Obradoiro de Estudos Locais Fernando Monroy, que é un labor moi importante, e en concreto, pois, todo o que teñen feito con este tema das Madriñas de San Simón. Cando queiras, José Antonio. Bueno, vou empezar saudando. Boas tardes a todos e a todas. Autoridades, organización, querido público, benvidos no nome do Obradoiro. E grazas tamén aos organizadores do proxecto Aquí Faltan Páxinas por permitirnos aportar o noso granciño de area ao recoñecemento de todas as mulleres que axudaron a engrandecer coa súa bondade, co seu bo facer, esta esquiniña de mundo que se chama Galicia. Obradoiro naceu no ano 2005 como asociación cultural propagadora da, imoslle chamar, labor social en todos os eidos, tanto deportivo, asociacionista, cultural, que levou a cabo durante toda a súa vida o noso recordado veciño de Cesantes, Fernando Monroy. Así pois, entre as diferentes actividades que realiza o Obradoiro, están a develar polo seu patrimonio etnográfico. Por un lado, o patrimonio material, tratando de preservar o legado que os nosos antergos nos deixaron en forma de cruceiros, lavadoiros, muiños, portóns, petos de ánimas, etc. etc. E por outro lado, o inmaterial, que non é outro que a memoria dos nosos maiores, para que os que imos e os que virán detrás non se olviden de que gracias a eles somos o pobo que somos, e que se poidan manter as tradicións que enriquecen a nosa cultura. A estes efectos, e co fin de recoller todo o mencionado, o Obradoiro ten diferentes traballos bibliográficos e videográficos. Cando o Concello de Redondela declara o ano 2020 como Ano das Mulleres de San Simón, e se programan actos e homenaxes para os sucesivos, e os organizadores se puxeron en contacto connosco, co Obradoiro, para tratar de localizar as madriñas ou lavandeiras de San Simón, pois enseguida nos pareceu un proxecto ilusionante e nos puxemos mans á obra. A tarefa non foi fácil. Non foi fácil porque a medida que descubríamos algunha madriña, a arañeira íbase facendo máis grande. Porque ademais das madriñas que iban e que viñan a ella, había outras que axudaban nas diferentes tarefas, pero noutros lugares, digamos que en terra, tanto en Cesantes como en Redondela. En Redondela temos o caso de Ernestino Otero. As nosas sorpresas, pois, ían en aumento. Dun pequeno grupo, pasamos ás 16, desas 16 pasamos ás 25, que ahora temos recollidas, pero que de seguro, en iso estamos, haberá máis. Pois neste camiño, percorrendo casas e petando nas portas, o Obradoiro foise atopando con historias maravillosas. Como xa se comentaba antes, houve mulleres pretendidas polos presos, algunhas chegaron a casar, houve cartas entre as madriñas e os presos cando estes se viron xa libres, algúns mantiveron esa correspondencia durante anos,
E houbo agasallos como os que conservan algúns familiares e que temos a sorte de ver aquí hoxe. Persoalmente, unha das maiores sorpresas para min, porque era algo que non coñecía, foi saber que a miña avoa, Carmen Fernández, mucha Damaro, tamén foi madriña, madriña de dous daqueles presos. Ela recordaba con nome e apelidos de onde eran esa xente. Un era Juan Oreona Teijeiro, de Brión, Ferrol, fogoneiro do acorazado España. Foi xulgado no Ferrol. E outro era Alfonso Teijeira Vázquez, que foi xulgado en Vigo. Ela contoume que este outro, este segundo, era da Estrada. Polo que me contou ela, Juan Oreona chegou a enviarlle, a escribirlle diferentes cartas agradecéndolle a súa labor. E Alfonso Teijeira incluso quiso ser noivo dela. Parece ser que logo meu abuelo igual era máis guapo. Levou o gato a agua. Sigo dicindo que ás veces, cando somos rapaces ou non tan rapaces, escoitamos cousas sin relacionalas con ningún feito en concreto. En ese sentido, recordaba cando, sendo eu un neno e indo de visita, eu iba de visita moi acotío, a casa de miña avoa, ela me recitaba unha cantiga que compuxera un daqueles presos que se atopaba a bordo do buque prisión Upomendi, que estaba fondeado preto da Portela para albergar os presos que non cabían aquí. Imaginade o que debía ser estar metido nun buque prisión durante meses ou anos. Se xa aquí era unha amargura, non quero saber o que sería estar ali, non? Entón, algún deses presos, bueno, pois, compuxo un pequeno poema. Poema ou cantiga. Hai diferentes versións lixeiramente modificadas. Eu vou recitar catro estrofas desta. E dice así: Upomendi de mi vida, cacharrito estropeado que no sirves para ná. Me paso la vida a flote, sentado en mi camarote, sin poderla disfrutar. Pasan días, pasan meses, también pasan años y no nos dan libertad. Veo venir a Faustino con la comida, sin vino, que no se puede jamar. Bueno, continúa. Insisto, hai diferentes variacións, pero no fondo o que transmite é o mesmo. Pois bueno, esas mulleres foron as que conseguiron que naquela negrura, a que facía referencia Marían, brilara a luz da esperanza. Elas foron, de alguna maneira, os luceiros que no medio da temida noite, e a noite era temida, porque nesa noite realizábanse a veces sacas para despois convertilas en paseos, xente que saía que xa non volvía a entrar. Pois nesa temida noite, pois probablemente elas foran o luceiro que guiaban a aqueles homes camiño de tan ansiada liberdade. Moitas gracias. Grazas, José Antonio. Bueno, ese Faustino, obviamente, era o avó de Rosa, que hoxe non nos pode acompañar. Moitísimas gracias por poñernos un poquinho o contexto tamén, e agora sí que xa vou irlles dando a palabra ás familias para que nos vayan contando as súas historias. E vou comezar por Eufemia. Eufemia é... que, bueno, que a súa nai... Miña nai. Sí, Vicenta. Sí. Contame, Eufemia. Pois nada, ela traballaba... máis xente, traballaba na fábrica de camisas, de aquela, de camisas, non, de guerreras, que aí facíase
os uniformes para o ejército. Despois, cando despois terminou, pois eles, pero bueno, eles xa estaban antes traendo aos presos, e roubaban, lavaban a roupa, e traían a comida, ou sea, bocadillos ou cousas así, ela, a verdad, nos primeiros días, miña nai era moi xoven, tiña 18 anos. Entonces, doña Rita Regojo, un día, acercouse e dixoñe se non lle podían traer uns bocadillos, pero que nadie os supera. Entonces, claro, miña nai dixoñe que ela non podía traer ni un bocadillo porque ela facíanlle falta de dinheiro, que tiña unha abuela inútil e que non podía. E dixo, bueno, eso non importa, eso ya arreglaré yo. Entón, unha ocasión, apareceuñe ali uns paquetes para Maruja, para Carmiña, que se eran dúas irmáns, e a miña nai. Entonces, miña nai falou aquí que tiña un tío que tiña barco mar, si as podía acercar aí para levarme un... bueno, deroño, o sea, acercarana e deroño. Ah, pero cara, a chejar aquí a sorpresa deles é que aquí o que levaban para casa, o que lles metían para levar para casa, aquí lo era horrible, porque estaba todo cheo de sangre. E, bueno, falar disso xa se pon os pelos de punta, por o menos eu, porque como fun filla única e aparte miña nai viviu moito iso, pois entonces ela di como viviu ela e sempre me agradeceu a muller de a doña Rita Regojo de que mirara, ou sea, sendo ela nova, que mirara por mandar aquí e ver o que pasaba aquí adentro. Porque cando podían que, bueno, deixábanas na punta e viñan os barqueiros para levar, pero cando traían de volta, a veces hasta ñe caía a agua, obligabas a meter na agua para quitar os bultos que levaban daqui. Entonces, pois miña nai a mí, como me gustaba saber, pois miña nai a mí contou iso e moitas cousas máis. Por exemplo, o cantar que ten el aquí, sí. Pois eu sei no porque cantaba, porque o cantaba ela, e resulta que despois duns anos e se saliu nunha comparsa daqui de Redondela, e hoxe canta todo o mundo. Entende? Haznos de cantar despois. Ah, é no que non teño voz. Se fora en outra ocasión... Por poñerlle o contrapunto, pero eran roupas cheas de sangue e de piollos, que me contaba Rosa, que os mataban con pedras nas costuras da roupa. É que alguén dice que o levantar así a roupa, porque traía un atado moi grande, entón eles se repartían entre as tres, e había que lavalos. Miña nai tiña que ir a lavalos ali a... como se chama? O Carballo. Porque aquí no río da Vila non se podía lavar, porque a Guardia Civil andaba alrededor delas. O sea, que lavaban tamén escapadas. Entonces, esa xa era outra. Así que non só foi o pasar aquí porque, por exemplo, miña nai despois tuvo que ir a traballar, ou sea, a fábrica cerrouse, ela tuvo que ir á aldea, a Barbudo e Oita Ben a vender, e resulta que antes de ir aí, ela colleu a unha mañán, colleu a roupa e subiu ao Carballo, e deixou unha enxabonada en unha tina e se girona. E cando ela se marchaba, colleron e dixeronlle que aquilo non servía e brotaron polo río abaixo. O sea, que os presos que estaban esperando por a roupa limpia inda nin iso puderon coller. E elas que facían eses casos? Intentaban... Levaban cousas da casa. Cousas de... Por exemplo, a miña abuela había morto un tío que vivía na mesma casa que ela, entonces ela, do que topou na casa, levouño. E a consecuencia desas, pois, bueno, conocer un a un, despois
xa pasada un pouco máis adiante a guerra, deixábanos entrar aí donde hoxe é o, na parte da lá da isla, donde está a piscina. E o, entón, tiñanos ali todos metidos como... Non sei explicarlo. E ese, elas oíra mirar aquela xente así, desesperábanse. Porque ela viña con coa xente daqui de Cesantes. Pero aquí había xente de Cesantes que naquele entonces xa iba con miña nai á montaña. Tua nai iba á montaña a vender peixe? Miña nai vende, ou sea, despois disso... Despois de regojo. Sí. Ela, ante, ou sea, cando foi despois de haber aí, que quitaron o traballo, entonces ela non tiña para... Tiña que traballar, que ela vivía con unha persona que traballou toda a vida en Vigo, na... Bueno, non recordo o nombre. No Salazón. Sí. E quedou inútil de estar naquela humedad. E resulta que ali cotizaron por ele todo, pero ela non lle pudo, aquí non lle pajaban. Porque iba á oficina de empleo, que se chama ahora, finamente, pero antes iba a súa sindical. E había ali xente que non lle pajaba. E ti contabasme tamén que a túa nai cando anduvo por aí, pola montaña e por aí tamén... E... Por aquí, subía, para ela subida... Aí tamén había capítulos... Por aí arriba, subir as voltas de Amoedo, que a carretera de Amoedo non está como estaba ahora, era subir un monte e alcanzar outro monte e o terceiro que era que chegabas arriba. Pero se ya estaba o coche coas metralletas, xa as paraban nun lado, tiraban de mala maneira co peixe que levaban e... Detalles deses, así que xa é mellor non sabelo. E, aparte disso, a miña nai, máis catro daqui de Redondela, colleron a dous muchachos xóvenes, que miña nai dixo, eu creo que tendrían 18 anos, porque máis pinta de ter máis non tiña. E axudáronos, elevaronos, baixaron os muiños de Amoedo, que era unha pendiente así, e deixaron as testas primeiro debaixo dos fentos. E despois, cando miraron que o coche xa baixara todo carajado para baixo, foron ali, e estes muchachos colléronos, porque eran novos, porque había, estaban vivos aparte, pero había outros que eran xente maior que elas non podían collelo. E baixárono, elevárono a San Martiño. Estás nos falando de rapaces que foron paseados, como lle decían sí. antes. Solo que o sea, vamos a tuveron a sorte de encontrarlos pues, con vida, a estes dos rapaciños. Sí. Ainda. Cantas historias. E o preso que tú aí cuidou aquí era un señor de Valladolid. Non me sale ahora. Man de ferro. Man de ferro. Chamaban e man de... O pai era escritor de Faro de Vigo. E él tamén, cando a él quitou uno daqui, un municipal que estaba na calle do Príncipe, o final da calle do Príncipe, donde... A ver, como vos vou explicar? Donde tuvo Gene Cabaleiro... A moda que quitou últimamente, sí. Tuvo a, subindo hacia donde se vai, hacia donde está o... Hacia Ronda de Don Bosco, xa, bueno. Así que ten, sí. O sea, un pouco máis arriba, miras como si fuera un puente que indestale. Sí, que cruzas bueno, pues, a rúa, sí. Entonces, ese guardia civil que se levaba ben co pai, e por mediación del quitou uno daqui, es ajachada, e despois anduvera moito tempo detrás del porque marchara. Pero él, daqui empezou a escribir a miña nai. E miña nai, cando mirou que ele era tan fino escribindo e todo iso, dixen que ela que non podía escribir, que non podía, non tiña dinheiro para papel. Que non, e resulta que despois, ainda moito tempo, estuvo escribindo e así, e despois volveu a coller ese señor, mandou-no a Portugal
E despois ele apareceu aquí, pero bueno, xa pasara todo iso, había menos. Preguntou onde vivía Vicenta Fernández e foi á casa de miña abuela. E entonces miña nai dixoñe que no, que ela que non quería novios. Pero bueno, que todo o que pudera facer. É máis, el ve un irmán del para Redondela. Sí. Maruja Jata e miña nai quitaban as camisas como si foran para traballar elas. E el, para que elas puderan janarlas, porque o pai tiña moi boa aquela, pero, o sea, moi bo puesto de traballo, pero pouco tempo empezou a guerra, xa mataron. Esta é outra cousa, que as madriñas non só axudaron aos presos, axudaron tamén as familias dos presos, non? Que cando eran presos de lonxe, viñan para aquí para estar máis cerca deles, pero claro, de que vivían? Por exemplo, miña nai, ese Maruja Jata, Carmiña, unha da líder esfarrapada, traían as camisas, os sarcos de camisas, para elas, enseñaron a cortar os fíos e a rematalas. Buscaronlles traballo para que obtuveran. E despois, eles, porque cobraban elas, pero elas non, o que daba o diñeiro non era para elas, o diñeiro era para darle. Que son unhas cotas de solidaridade que nin imaginamos. O sea, ela, miña nai pasou todo iso. Pero ela, a min o que máis me emocionaba cando me contaba que aqueles que iban que iba o coche de aquí, de Redondela, e collíanos así, como se fora un saco, de mala maneira, e tiraban, nin ter cuidado, nin nada. E hubo moitos que foron incinerados en Reboreda, pero un tonel, porque pois, aquí en difuntos... Unha das tantas fosas comuns que... En difuntos viñan a mirar donde estaban, pero é que aquí non había nada, porque aquí era un cuadrado, botábanos ali, botaban algo de gasolina, ou o que fora, ali aparecían só os esqueletos e nada máis. Triste pensar que ainda temos as cunetas sin desenterrar, pero bueno, ese é outro tema. Ese é outro, porque, por exemplo, aí en Amoedo, como subía tanta xente e baixaba, aí retirábanos. Matábanos, xa, pero xa... Quitábanos un pouquiño de vista das persoas, porque era lugar de paso. Pois, voulle dar a palabra agora a Esperanza, bueno, pois contando, en este caso, a historia da súa nai e da súa sogra, que eran as dúas lavandeiras. Sí. Contanos, Esperanza. Naquela nin se conocían, ao mellor. Claro. Pero, bueno, é unha historia... como moitas de naquela época, o que facían. Ela ten moito máis historia, que sabe contar moito máis cousas. A mín, porque cando me enseñou? Nós éramos pequenas e contábanos iso de que tuvera a suerte de poder ser madriña desta persona, de lavarlle as roupas. A veces, é o que comentabades, no meio da roupa iba mellor un bocata ou un cacho de pan ou que fora. Pero sempre, sí, do que se podía. Pero contenta, porque ao día seguinte non sabía se o iba a mirar vivo ou se xa estaría morto. Pero a gran suerte é que esa persona viviu. Non foi dos que matar. Conseguiu salir de aquí vivo. E ao final, pois, hasta se quixo casar con ela. Ai? Sí, pero como era andaluz... Ela non o quixo. Caramba. Aquí as rapazas de Redondela eran complicadas. Pero eran da luz de Cádiz. Non se deixaban así. Entonces ela como que non. Esa foi a historia. A miña sogra tamén... A miña sogra, ela chamaba a mamá chamaba a andaluz. Sí. Pero a miña sogra sabía moi ben. Paulino, Palomo. Carpintero. Ai, acordaba de nome e apelido. Carpintero. Todo. Por iso facía esas obras tan bonitas. A min, bueno, xa era unha das preguntas que eu vos tiña para despois, xa nos contou un pouquiño José Antonio. Para a sorpresa dela, que xa despois xa casada co seu marido, un día estando nunha finca, miraron pasar así pola carretera un transporte destes que levan
levan os muebles e iso. E puñía transportes Paulino Palomo. E ela dixo, mira por donde... Porque entón era de aquí cerca. Algo que existía. Linda, vale, debía ser de por aquí cerca. E non hai moito máis que contar as bueno, outras cousas. Bueno, hai cousas, vas a ver agora, entre todos vanse recordando cousas así. Pero mamá non, nistas cousas tristes, tampouco era moi amiga de estar a explicarche moito xa, esas cousas. Hai xente que, sí, que lle costa sí. Revivir iso, é normal. Pero viviu non moi de cerca, dicía que as roupas, aquilo que é o que contaba, aquilo que daba terror, lavar esas roupas, todo de piollos e de... miseria total. É o que hai. Grazas, Esperanza. Voulle dar entón a palabra agora a Manuel, que é fillo, tamén sobrinho neto, como decía antes, e tamén a túa nai, sendo pequeniña, pois participou daquilo que facían a tía e a nai, non? Sí, sí. Vamos a ver. Eu queria vos contar, son dúas historias e ninguna. A primeira, eu tamén pertenezco ao obradoiro local de Fernando Monroy. Cando estábamos, era polo ano 2011, facendo un libro, un traballo, que se chama Memoria dun pobo de cesantes, pois onde a xente maior nos contaba as súas historias. Entón, claro, cando empezas a gravar unha persoa maior, se empeza a contar as súas historias, vanse enlazando unha tras outra e tal... Durante eses momentos que estás charlando con ela, pois, en algunhas nos saliu cousas destas do que é da illa, porque aquí da illa, cando foi a guerra, isto era unha cousa que non se podía falar. Nadie falaba porque tiñan medo. Entón, nadie falaba destas cousas, estaba todo caladiño, non se deixaba falar de nada. Pero, claro, agora pasar o tempo, pois, a medida que estábamos facendo as entrevistas, pois... Foron salindo nombres. Por exemplo, tiñamos a Agustingo da Praia, que nos contaba que a súa muller, cando era pequena, viña co seu pai aquí a traerlle cousas aquí á illa. Como a muller tiña poucos anos, que lle facía? Metíanlle no dobladillo do vestido, metíanlle cartas para os presos. Entón, a rapaza podía pasar, porque o director da cárcel tiña unha nena, entón xojaba con ela, entón era a maneira de despistálo. Despois hubo xente que nos foron contando, por exemplo, a abuela de Sandra, que tuvo aquí o abuelo, o bisabuelo, nos contou esas historias, a señora Ramona da Pinisca, que tamén nos contou a historia, nos contou tamén a historia de José Bouzón, que foi fusilado na curva de Xodixuste, que era de aquí de Cesantes. Entón, a medida de que foron pasando todo este traballo, pois claro, venche algunhas cousas, algunhas preguntas. Entón, por aquela época, eu lle preguntaba a miña nai ten agora 91 anos, está perdendo un pouco xa de memoria, e a miña tía, pero a miña tía, a imán de miña nai, xa leva bastante tempo que se perdeu a memoria, que ela que quedou na casa, entón, ela podía ter os recuerdos un poquinho mellor, pero non, xa non recorda nada. Entón, preguntándolle así de varias cousas, do tema de así de maior, porque vamos a gravar, e tal, non quixo. Entón, me dixo, falando do tema da guerra, dice, non, pois a túa tía, a miña tía abuela, lle regalaron un joyero, unha caixinha como esta. Pero, bueno, aí quedou a cousa. Entón, cando o Concello de Redondela, no ano 21, se solicitou a colaboración para o tema das madriñas e as lavandeiras, nos viñeron, con dixo José Antonio, con 6 nomes para buscar. Pero deses 6 nomes, nos chegamos a 25 ou 26, porque fomos hilando un polo outro, fomos tirando, ta, ta. Entón, unha das sorpresas mercantes que lo ven buscando a esta xente e tal, foi cando fun a casa daqui da Esperanza, do seu marido, Narciso, fomos a falarlle do tema. Entón, estamos así falando, tal, xe, pois eu tiño unha cousa aí, tal, e tú, xe, é que é, tal. Pois eu tiño esa caixa. E cando me enseñou a caixa esa, para min foi unha inmensa alegría, porque a miña tía abuela lle regalara unha caixa, pero na casa non aparece, non sabemos se desapareceu, se se destruiu, o sea. Entón, foi unha gran sorpresa para min ver a caixa físicamente.
así yo dicen a ela, máis a Narciso, para mí foi unha inmensa alegría. Bueno, pues contando un pouco da historia tanto de miña abuela como de miña tía abuela, miña abuela quedou viuda do ano 35, recién había nacido miña tía, con 6 fillos. Xa te podes imaginar, naquela época, con 6 fillos, pois as penurias que se pasaban, que non é como agora, que todo parece máis fácil. O que se fala de lavar a roupa, pois todo mundo temos na cabeza que lavar a roupa ir ali ao cuarto onde está a lavadora e meter ali. Non, naquel momento, naquela época, había que coller e lavar a roupa, era ir a un río, e os que tiñan a santa suerte, pois a veces na casa tiñan un pequeno lavadoiro donde se lavaba esa roupa. Entonces, que pasou? Que miña tía era sorda. Miña abuela, pues claro, acababa de ter unha nena, pues tiña de ter, miña nai naceu no 33, miña tía naceu no 35, pues con 7 ou 8 anos, pues axudábanse para lavar a roupa esta xente e para lavar. Entonces, baixaban moitas veces a casa de outras veciñas que vivían, que eran as de... Aí non me sale o nome. Non me sale o nome da outra familia. Ten que perdonar. Tranquila, entonces, baixaban as xente delas, tal. Pero miña abuela non quería que fuera miña tía sola, porque era sorda. Entón, podía collela un coche. Entón, mandaba a miña nai con ela. Miña nai xa veía ter 7 ou 8 anos, máis ou menos. Entón, acompañaba da man para cruzar a vía e se viñera algún coche. Entón, íamos a casa desa outra familia para depois baixar á playa e de traer a roupa para levar ou para traer para limpar. Pero claro, disto non se falaba nada. É dicir, eu non tuve en conocimento disto. Hostia, amigo, eu tiña ora 67 anos, e hasta moi pouco tempo non se contaba nada na casa. Miña abuela xa hai tempo que morreu tamén, pero non se falaba nada. Era unha cosa, era tabú. Falar daqui do que era cando foi prisión aquí na Isla de San Simón era tabú. Entón, moitas destas historias perdéronse polo camiño. E hai moitas familias que tamén non queren saber nada, dicir, participaron, pero non queren saber nada, porque teñen, dice outro, e se volve, ou se pasa algo, entendes? Eu creo que, a parte de toda esta xente que nos temos recollida, que son sobre 26 ou 27 personas, eu creo que hai moitas máis, bastantes máis, porque a ser o pueblo que estamos aquí, a 2 pasos da illa, tuvo que haber moita máis xente. Entón, as familias que agora xa non, as maiores, a xente maior que se foi desaparecendo, pois claro, non nos poden contar nada. Entón, se os máis novos non nos contaron nada, pois prácticamente isto está morrendo. E nada máis, pois eu agradecer tanto aquí a Diputación, como no seu momento foi o Concello de Redondela, co tema das madriñas, nada máis. Grazas, Manuel. No. Martina. Martina vai nos contar a historia da súa sogra, que ela conviviu coa súa sogra desde moi, moi, moi noviña, porque casou moi nova. E a súa sogra, ademais, era unha muller, bueno, pois, de alguma maneira, adiantada, non, aos seus tempos, e tamén moi atrevida, ela xa lle escribía cartas ao preso que cuidou. Contanos ti, Martina. Bueno, pois eu polo que me contou ela, claro. Ela empezou a contar cando empezou a perder un pouco a memoria, porque sempre contan as cousas atrás. E bueno, que sí que tiñan esas 2 presos, que un chamabanlle José Luis e outro chamabanlle Paulino. Entonces, claro, ela co José Luis escribiuse moito tempo, coa muller, ele xa estaba casado e todo. Pero bueno, as batallitas dela era eso, cando viña a buscar a roupa, que dicían que mollaba o corcho. No, ela tiña os corchos toda a noite metidos en vinagre. Puñía ya algo encima para que non flotara. Entonces, bueno, eu que dicía ela sempre con medo, porque, claro, eso estaba prohibido. Bueno, que se arriesgaba. Pois tamén dicía que era verdad, que levaban comida, pero, bueno, moitas veces supóñome que ni lle chejaría a eles. Entonces, claro, e a roupa, que era o que dicía a roupa, coa espumadeira para quitar os piollos. Pois ela seguiu, xa te dixo, moito tempo con esa familia de José Luis. De Bilbao, José Luis.
Eu cheguei a conocer un fillo dese home, porque veu-nos a visitar a casa, pero, bueno, claro, despois ela foi perdendo tamén un pouco máis, bueno, e despois, o que dixo ela, despois a represarias, ela pasou moitas, que iba pola calle, lle levantaban o vestido, para saber que color de, como se chamaban antes as sinajuas, se eran rojas ou se eran, tuvo moitas desas. Tamén contaba do tal médico ese que chamaban don Pedro Telmo, que lle raparan a cabeza, el tiña bigote, e que lle raparon a mitad da cabeza do bigote, e que o fixeron andar por redondela adiante. Sí, que despois que marchara. A México. Sí, que despois marchara de aquí, sí. E cando tiñeron os fillos aquí, estaba don Pancho, e os fillos foron a saludar, e iso que sabían que fora el que nos mandara sí. Aquí. Bueno, pues... Entonces, perdona. No, no, sí, sí. Ese resulta que él así que os mirou, ao mirou o máis bello, pois conoceu uno e tirou co que levaba na man, escapou, porque era na esquina mesmo do ayuntamiento. E él vivía ali arriba, detrás, ou sea, pasas o río, estaba sí. A casa dele. Pois él marchou pitando. E despois pensaron que si iba a ter algún a represarle a seu fillo. Pero, bueno, creo que algo se informou por aí e non lle puderon facer nada. Bueno. Despois estuveron vindo aquí máis anos. Pero era o que dicía miña sogra, que sempre dicía ses falangistas de sí. Tal... bueno, moitos eran veciños, bueno, eran facían esas... A cantidad deles que había de noite que os iban a buscar a casa, sí. Levábanos a pasar un, a facer un paseo. E andaban armados, que eso, que é o que dicía, la te encontraban, e así sin máis nada, sabes, ou te enseñaban como unha vez o señor José Juan Olarjo, vos conocedes o, bueno, ahora o señor Juan Olarjo, había outro de cesantes, e el se que se puxo encima dun muro e dixo, el deu un par de puñetazos, claro, e tuve que quedar coa arma no bolsillo porque el tiña, estaba armado e así, a miña sogra contaba moito, pero deso do que pasou dispois. Creo que Manuel quería tamén comentarnos algo. Sí, ya que perdonaba antes, o nome da familia eran os da Ruela. Pero quixía comentar outra cosa, que un dos familiares que non pudo vir por estar enfermo era meu primo, bueno, era primo de meu pai, o seu segundo primo meu. A nai del estuvo aquí vindo a visitar a súa imán. Chamábase Manolo Barreiro Martínez, se non equivoco, que era familiar tamén de María Elena, que anda por aí. Estuvo preso aquí. Estuvo preso aquí, entón ele viña a traerlle a roupa e a traerlle comida. Ele estaba, nesa época tamén estaba Manolo Barros, e a unha persona máis de aquí de Cesantes. Entón, coincidindo que ela viña aquí, fixo amistad cunha señora que viña a visitar a Sobimán. E resulta que eran de Ponferrada. Entón, bueno, isto que ves no barco, na chalana, naquele momento, entablaron conversación, e a señora lle contou as súas penurias, que claro, que tiña que vir de Ponferrada acá, e que pasaba as canutas, porque xa se pasaba canutas. Entón, pois, miña tía, o que fixo, bueno, chamolle tía, o que fixo foi acollela na súa casa. Entón, a muller lle pagaba como xornaleira, por así dicirlo, os favores que ele lle estaba dando, mentre lle daba comigo e lle daba comida. E anos máis tarde, cando o imán foi liberado, ela quedouse a vivir aquí e casouse en Redondela, pero non me sale ahora tampouco o nome da persoa que se casou. O sea que a irmá veo de Ponferrada para coidalo, o seu sí, irmán. O imán, cando acabou a guerra, ele se marchou, ela quedouse aquí e casouse con unha persoa de aquí de Redondela que non me acordara o nome. Non sei se estaba aí escrito aí no papelinho que tiñas aí. Bueno, aquí hai historias que non... Bueno, xa sabedes que temos que sair de aquí ás 8, senón quedamos en terra. bueno, avanzando. Martina, eu voulle tamén poñer un pouco de contexto que contaches antes, pues, porque me parece moi curioso. O inxeño que tiña Peregrina, Siñajina, a Toupa, que era como lle chamaba a túa sogra, a cousa era que non se podía pasar aceite. Non.
Ese era o tema. Entón, ela que fixo? Deixou os corchos metidos en vinagre a noite toda, púxolle aqueles corchos ás botellas do aceite, e despois tuvo que pasar o control dos guardas. Cando lle dixeron que non se podía pasar, dixo, non, isto é vinagre, cheira aquí. E aquí lo cheiraba vinagre. E así, pero bueno, isto ahora, pois sí, pois danos un pouquiño a risa, pero de risa nada, porque menudo momento de tensión e o que arriscaban estas mulleres por pasarles ali unha botella de aceite, xa por non falar de aceite, que quen tiña aceite naquel momento, quen tiña aceite naquel momento. Home, la, non era cando así, levou, porque eu tiña, home, non sería moito, pero ela era así. O racionamiento, claro. Cuarto litro ou a mitad de cuarto litro de aceite. Que non se daban máis tampouco, eh? Así que xa me dirá. E despois, tua sogra ainda estivo bastante tempo escribíndose con ela. Sí, escribíronse moito, sí. E xa che dixo, viña veu o fillo por dúas veces aquí. Claro, ela nunca foi alá porque non se podía. Pero sí. E bueno, os recuerdos que ten aquí, que é unha medalla. Isto é anillo. E tamén, bueno, xa lo contou José Antonio, temos aquí varias cousiñas, porque en medio de todo este terror e toda esta barbarie, a min o que me deixa, bueno, pues, que non sei, como no medio diso, eles podían facer estas maravillas. Primeiro as mans que tiñan, porque non, esta caixa, isto que é un corno dunha vaca, según me contaron. Antes, non por fora, este está sobre madeira de buxo, ou sea, un sacrilexo, vale, non o fagades, pero é do Paseo dos Buxos, e a pedra é unha pedra daqui da illa, o sea, que ten un valor, a parte do artístico, pois sentimental, pois penso que é impresionante, non? E a caixa, pois non digamos, e a caixa, pero tamén esas pezas pequeniñas, que eu xa vin algunhas, tamén son unha filigrana. Ten gravado o nome dela e despois está gravado o nome de José Luis e Paulinho. E que eles facían iso con chapas que encontraban por sei, aquí? Sei, é o anillo. A veces ela puñía, pero despois eu dicía, que anillo máis feo. Pero eu nunca contaba. E a veces quitaba porque non o quería perder. Esta santa que eu para mirala, bueno, ahora xa miro ben, pero é moi diminuta, está toda detallada así de... Mira que traballo ten, tan pequeniña. Ela tiña isto, tamén tiña un joyerinho, pero estropeos. Cando nos demos de cuenta, pois, tuvemos que tirarlo. Xa, eu... Isto tamén, eles tamén o mandaban escondido. Sí, me claro. Igual sí. Que elas pasaban sí. O que pasaban... Home, eu supoño que sería escondido. Non creo que deixaran quitar, non sei como facían. Ela xa te dixo, empezou a contar eso, cando empezou a perder un pouquiño así, porque contan as cousas de atrás, de anos. Eu, os primeiros agasallos feitos por presos, pois puden velos o ano pasado, hai agora exactamente un ano, no faladoiro que fixemos en Redondela, que lle dedicamos exactamente a Ernestina, e Ernestina Otero, que foi unha das mestras represaliadas que tivo ali na botica e na rebotica tamén un roupeiro para axudar e que tamén axudou aquí os presos de San Simón e tamén tiña regaliños destes o seu neto a que, bueno, desde aquí pues, aproveito para agradecerlle de novo pues, aquela sesión e foi el que nos trouxo algunhas cousiñas, foi a primeira vez que vin cousas, bueno, que eu non imagino, supoño que a mente humana necesita unha vía de escape sí. En algún momento e sí. Centrarse aí en outra cousa que non sea pois, o horror que o rodeaba. Eu quería preguntarvos se coñecedes máis casos de madriñas represaliadas, porque creo que, bueno, pois que temos moito máis na cabeza toda esta heroicidade, sí, e solidaridade, sí, pero eu non sei se dimensionamos as cousas ás que estuveron expostas ou o mellor o castigo non que algunha recibiu por dar esta axuda. Eufemia. Nin hoxe, a estas alturas, que non quere falar.
De en concreto desto, de dos castigos. Sí. Entre os castigos, si ao mellor sabían, mire, aquí en este hubo un mozo que el xa morreu de Redondela. E aquí vivía o que estaba levando isto, cuidado disto de aquí, tamén era de Redondela. E eran porta con porta. E él estuvo preso en bueno, ahora no me acuerdo el nombre. En Navarra. Ah, no, penal. Eu fun de luna de miel a Navarra. Entón quixen saber dónde estaba, estuve el preso. E levaronme a mirar dónde estaba. Si isto aquí era horroroso, porque unha vez vindo con miñas amigas aquí, dixen eu, por que non nos metemos de donde sal o túnel al adiante? Cando salimos de aí, bueno, quedábamos asco, manchadas e todo. E unha miña casa non tiña bañeira. E fun á casa da miña amiga e tiveñame que bañar, pero que tivemos que meter a roupa a lavar. E pois xa non podíamos salir á calle, que non tiñamos que poñer. E resulta que eu, cando fun ali, cando vin aquí, e ño dixen, dixome, e ahora deixan entrar. E dixen, pois eu fun con unhas personas dali de Navarra, e deixaron, pero mira que vos tiñan al arriba, desde el ojo non collía infección ninguna, porque estaba tan alto, e estábamos tan altos, sí, pero estábamos tan aplastados contra baixo que estábamos uns por encima do outro. E había veces que, e máis contestou así, poñíase descomposto e a ver como salía para ir para fora. Pero e foi aquel coso ali, é horroroso. Aquel preso, donde estuveron los presos, naquela montaña, aquilo é a cousa mensal. Si aquí o pasaron mal, al arriba, peor. E fíjate, ese señor que estuvo aquí, que lle chamaban, bueno, aquí moita xente oiría porque ele era albañil, Xabelón, e ainda ten un irmán aí novo. Pois a Xabelón pasou niso. E pidiuñe que lle avisara a nai, porque a él truérono, pero sin saber nadie. Truxérono para aquí, para Redondela, para aquí, para a isla. E pidiuñe que lle dixera a nai que lle mandara un plato e un cazo para tomar o leito ou o café ou o que fora. Pero él dixo que él estaba aquí traballando non a traer recados nin a levar recados. E eles, inda hoxe, viven porta con porta. Historias da guerra. E dentro da mesma casa tamén, irmão con irmão, tamén hai historias desas, hai tantas. E non sei se Martina ou Manuel ou Esperanza teñen así noticia de alguna madriña, bueno, pois que sufrirá alguna represalia. Non, pois está visto que non se fala moito, porque haber de bebelas. Pero bueno, isto tamén é sintomático, non? Tamén é humano querer esquecer, non quererse lembrar. Nos hoxe estamos facendo aquí o exercicio contrario, non? Vamos a falalo xa con, bueno, pois mirando para adiante, pero non olvidarnos porque, bueno, pois que ademais vivimos un momento complicado no que hai momentos e hai persoas que nos fan preguntarnos, pero esta xente esqueceu moi rápido o que pasou. Sí. A súa historia non me contou ni meu pai ni miñas tías. E unha vez, xa eu de mozo, de bastante mozo, falando con ela soas, dixome, mira, vouche contar dos meus pretendentes. E dixen eu, pero tu veches moitos? Bueno, algúns. Entón empezoume a contar e acabou por estes dous. Entón foi cando me dixo, no, é que estes estaban presos en San Simón. Entón, entereime a raíz deso, non porque ela me fora a contar que fora madriña, non, ela estaba a contar outra historia e desa historia xurdiron estas dúas. Xa. Hai unha cousa que me contou Rosa, creo, sí, foi Rosa, que lle chamaban xudeus
así coloquialmente, por lo menos aquí donde las vivían, non? Que ela era a filla e neta dos barqueiros e que se referían a eles como os judíos, que tamén nos dá un pouco tamén a bueno, pues un pouco a idea de que non había información, de que supoño que se mezclaba todo, de que era o momento no que Europa estaba pois metida tamén nesa persecución contra os xudeus e nese holocausto, e aquí, pois non sei, como asimilaban unha cousa con outra, falta de información, e me contaba iso. E chega pois tamén o que decía José Antonio ou Pomendi, que se aquí a illa pois foi un terror, do Pomendi xa pouca xente conseguiu salvarse, non? Supoño que non, que é o que comentaba antes. Dadevos conta que xa aquí, que, como decía Eufemia, os piollos, a humidade, corrían a xente, estaban todos tan xuntos que cando dormían, tiño escoitado que cando se daba a volta a un, tiñan que darse a volta a todos, porque estaban uns pegados cos outros, senón, claro, quedaban encima. Pois non quero saber eu que nun buque, pois era de ferro, supoño que oxidado, ratas por todos os lados, a comida que seguramente non sería a mesma que se servía aquí, e que Faustino precisamente levaba. E Faustino, pois entendo que no medio diso, pois algo metería a máis. Inda ben. Porque tú tamén agora falamos de Faustino, que bueno, pues, ser era barqueiro, non, pero José Antonio tamén me comentaba que hai madriñas, pero tamén hai padriños ou así se lles considera, non? Sí, seguramente. Eu penso que pois Faustino foi un deses padriños, non? Eu comparo a Faustino, se nos centramos del, como eses actores secundarios das grandes películas que sempre están aí. Porque Faustino estivo na época da Guerra Civil sendo pois barqueiro e axudando a levar a escondidas pois cousas. Faustino tamén estuvo cando na Segunda Guerra Mundial a salvar xudeos mediante a casa que tiña axudando a Lalo, un médico de Vigo que tiña unha casa aí na Portela. Entón por aí viña a historia dos xudeos. Claro. Esa pode ser. Faustino estivo tamén pois axudándolle os buceadores buscando os tesouros da guerra da batalla de Rande. É dicir, Faustino sempre estuvo aí con ese parece ser corazón inmenso que tiña, pois axudándolle a todo o mundo. E un dos capítulos que lle quedou vivir foi ser barqueiro ou pomendi. E bueno, pois en vez de ser madriño podemos chamar padriño, por que non? E eu hasta me atrevo a pensar que dos guardas que estaban aquí na illa, eu creo que habería en moitos momentos connivencia ou permisividade, non, para deixar pasar cousas. Que tontos non serían, non? Pero ao final pois eran humanos e bueno, e entenderían as cousas. Habería de todo, non? Pero eu escoitando tantas historias de como pasaban, o que non se podía pasar, pois digo, pois habería algúns máis ruís, pero habería outros, non, que deixaban pasar cousas, porque eu creo que sin esa colaboración igual tampouco sería posible pasar tantas cousas que non se permitían aquí. E que as madriñas seguisen facendo o seu labor, non, porque represalialas houbo seguro, ainda que moito non se fale, pero sí que é certo que, mira, temos aquí unha representación de catro familias con máis de catro madriñas por trás. E é certo que elas puderon prestar esa axuda durante moitos anos, durante esos anos, sin que ninguén as cortase. Efectivamente, a veces os gardas, digamos que facían a vista gorda, non? Estou lembrando agora un capítulo do vídeo, como se chama, Manuel? No, dos presos da illa. Hai un deles, un preso da illa que fala e que di que cando a súa muller iba a visitalo pedía aos guardias que fixeran a vista gorda e se apartaran porque quería facer o amor coa súa muller. Iso é algo
A mí impactoume escoitar ese relato, sabes? Entón, pois, bueno, eles tiñan esa connivencia, entón apartábanse e deixábanlle, pois, nun sitio do que soy, non, que non se mirara, pois, satisfacer o seu amor. Que as historias son unha tras de outra, bueno, que difíciles de encaixar. Eu tamén me acordo que Eufemia me contaba, bueno, que non era tampouco fácil vivir por aquí, porque ibas pola rúa e podían pararte e había que cantar o carasol, por moita presa que levases, claro, ou que tuveses algo que facer. Vindo da comisaría, deron a min uns bofetóns por non poñer non levantar o brazo. E miña nai xa vendía no pueblo. E ao salir da fábrica, iba ali a coller o peixe para facer a comida. Unha que eu tiña que volver de tarde a traballar. E resulta que ao chegar a Fonte de Santiago, que vos conocedes, pois estaban, habían cambiado, ou habían movido, ou romperan, non sei que traballada, ou coso, moverano do sitio. Entón, ali estaba Pérez, estaba o difunto de Milito, e, bueno, había uns falangistas que xa estaban vestidos de camisa azul, pero eu crucei a carretera e íbame a meter por o calexón de onde tiñan as pepitas o bar. Sabes onde era que faz? E, home, ben isto veu o Pérez, e estaban cantando carasol, pero eu seguía a meu camiño. Ajarroume por aquí e fixome levantar o brazo cara ao sol. E dixen, eu non teño por que levantar o brazo cara ao sol, e griteñe. Eu teño que marchar a casa a facer a comer, que a unha e media teño que entrar na camisería. El a tirarme por o brazo para atrás, eu coñín solteime, e despois fun a mija da filla. Pero eu sempre sei que el a mí miroume sempre cunha rabia tremenda, pero bueno. Claro, é que naquel tempo que unha muller ainda por riba se lle empuxara a un home, é máis bueno, co que foi. No, dixo xa eu, porque eu, a verdad, reconozco que eu non me domina, a mí non me domina nadie, sempre, nunca. Nunca me dominaba, a mí nunca nadie me... Eu sempre tuve unha palabra para contestar, ainda hoxe, para contestar outras. Sí, porque hai veces... É que hai veces que pensa que somos parvos ou que... Como, por exemplo, ahora oyes, ay, porque o... Como lle chaman? O presidente de aquí... Non me acordo o nombre. Ai, por que sei un tal, por que sei un cual, por que... Bueno, eu estou calada, non dixo nada. E outro día houve unha que me preguntou, mira, e ti votaste por ele? E dixen, a ti que te importa? Por que me votei? Votei porque me suba a pensión. Porque desde fai que me jubileu e morreu meu marido, fai vai a facer ahora en enero 15 anos, e eu tuveme que jubilar un ano antes, porque ele estaba malo de cáncer, e aparte coincidiume con miña nai. Entón, ela quería saber, e dixenlle eu porque eu teño que votarlle a que me aumentou o sueldo. Ao mellor, para a próxima vez, se non, en vez de aumentarlo, disminuye, xa non voto por ele. É a verdade. Non hai que calar todo. Bueno, que tomen nota, porque aquí está claro, que Eufemia teno claro. Ou se portan ou non hai voto. Cando chexa a casa vai a meter cada corredura de carai, pero a mí non me importa. Pero ti non te vas quedar calada, que xa sabemos. A mí non me importa. Eu bueno, se teño máis cousas que contar... Eu sei que hai moitas historias aquí, o que a mí me extraña é que aínda non teñamos unha película feita coas historias de San Simón, como existe La lista de Schindler ou O diario de Ana Frank ou tantas, non? Isto dá. E eu non sei se me parece que anduveron grabando por aquí na illa hai pouco, igual algo preparan, non o sei.
senón certamente isto dá para moito. E entón agora vou aproveitar para cederlle a palabra ao público, a quen queira contarnos algunha historia, e estou segura de que hai aquí hoxe moita xente que simplemente ven, bueno, pois por a experiencia de estar aquí, de compartir este faladoiro, de estar na illa, pero tamén probablemente temos moitas veciñas e veciños de Redondela que o mellor queren compartir algunha historia. Pasamos o micro a quen... Pois vai ser verdade o que nos contaban, que ninguén... que ninguén quere falar, que me custa creer, que non haya hoxe aquí ninguén de Redondela con algunha historia máis ou menos cercana. Dime, Manuel. Xa unha pequena historia que houve aquí na, onde está a Pedra Blanca, que está ese pequeno islote que está aquí deste lado de aquí, un mariñeiro de aquí de Cesantes estaba traballando aí, collendo as redes, cambiou a maré, entón o barco, a chalana, veuse ya acercando a ella. E o guardia que estaba aí disparoulle, sin de alto, e levoulle un dedo para adiante. Non me acordo o nome, sei que era Catreiro, pero non se pode dicir se é verdade ou mentira. O nome. José Catreiro. E lle pegaron un tiro por estar aí pescando. E o que falaba antes José Antonio desa parexa que quería facer o amor, a película Aillados, de Antón Caíro. Como é? Aillados, de Antón Caíro. Entón, conta de xente que estuvo aquí prisionera na illa, e contan algunhas historias, e unha delas é esa pequena historia. Quero dicir, bueno, aquí eu últimamente hai cuestión de 2 meses que estuve grabando unha película que se titula San Simón. Narra un poquinho que é a historia de cando fui prisión, pero desde outra perspectiva, non só do que, bueno, do tema da guerra, incluso, se como comentaron... Vas a facer spoiler? Como? No, é só o comentario de que, bueno, que se comenta de que narra a historia da cando fui prisión, pero ao mesmo tempo coa visión dos familiares da hora, con visitando a illa, así, bueno, algo diso vai, pero non se pode dicir nada máis tampouco. Bueno, pero entonces sí que é sobre o tema. Sí, sí, sí. Con unha perspectiva ou con outra, pero é sobre o tema. Sí, Eufemia, dime. Foi antes de morrer, ou tiña miña nai 70 anos, e miña nai vendía na plaza de Redondela. E tamén un día que aquel era carniceiro e resulta que aquel día a muller que lle lavaba as cestas a miña nai púxose mala e non as pudo lavar. Entón, ela, ao terminar, tuvo que ir a lavar a sela. E cando estaba lavando, oye, gritar unha persoa, o sea, aí está a plaza, está a carretera. Entón, eles viñan así por o puente. E aquí había unha baixada que chegaba hasta onde estaba o mar. E tuvo que ir ela a lavar as cestas que no outro día tiñase que levar para vender. E entón salen e ollo unha voz. Acúdeñe, acúdeñe. Entón, e miña nai mirou para un lado e para outro, e o único que miraba era un cabalo ali arriba. Pero ela seguiu lavando, por mí non sei, debe ser, seguiu lavando e tal. E en isto, o cabalo deu outra vez para atrás e caiu o río xa estaba cheo. E ele empezou a gritar desde ali, desgraciada, non atendes o cabalo, non sei que, non sei canto. Cando ele veu de volta a coller o cabalo, dixo, ñe mira, é porque teño que coller cheo o cabalo? O cabalo te lo que coller, ti que teu? Tes pena ora do cabalo, non teñas penas que viñas a buscar a casa e facíalos pasear por Redondela, co pelo cortado e con outras cousas así. Iso non tes pena. E agora vesme a reclamar ti o teu calado. O cabalo, porque ti de xinidade para atrás, e botaste o cabalo ao río. E que querías que me metere no río para collelo? Dixo ni hablas. E contestou ñela. Pois xa mirarás, dixo ñel. Xa mirarás que como este de unha volta te xa vas de primeira. E dixo ñela. Iso si che deixo eu. Porque ao mellor non sabes ti que influencias teño eu por aí detrás. Xa sabemos de quen heredou, sí.
estaba para outro día e o outro, porque tirou co cabalo, o chan quería que ela se metera co hielo. É que non hai abusos, ainda hai hoxe en día. Bueno, eu imos chegando, imos chegando. Quería antes de rematar, cando ti consideres, sí, facer unha lectura das madriñas, polo menos de cesantes, das nos que nos recollemos. Eu creo que sí, que é o momento. Se vos parece, vale, ben, vamos dar lectura en toda esta lista. Se te parece, vamos las ler entre Manuel e máis eu. Como queres. Bueno, el é máis protagonista porque xunto con Manuel Nieto, o anterior presidente, foi os que máis rebuscaron. Entón eu lerei a mitade, el a outra metade. Perfecto. Bueno, as lavandeiras de cesantes na Illa de San Simón, as de cesantes foron Peregrina López Ochoa, siña Gina a Toupa, Josefa Bouzón Blanco, siña Josefa a Carcamana, María Vilas Rodríguez, María Marisqueira, Ramona Míguez Pérez, Ramona a Penisca, Eugenia Pérez Abal, siña Genia de Abal, Julia Cobián Couñago, siña Julia de Cobián, Ermelinda Castro Ochoa, siña Mirinda, María Soto Castro, siña Maruja da Milota, Carmen Asorei Noia, mucha da Praia, Martina Soto Barreiro, Martina do Adro, Agustina Alonso Cabaleiro, Agustina da Cabada, Encarnación Alonso Cabaleiro, Xón da Cabada, Carmen Fernández González, mucha a de Amar. Ora el que lea outra metade. María Martínez Mos, María Diñez. Narcisa Martínez Barreiro, Sisa. Palmira Estevez Vilas, Palmira Marisqueira. Cándida Bouzón Villanueva, Cándida de Andrea. Erundina Otero Pérez, Afacarella. Josefa Campos Soto, Josefa Toleima, María López da Rosa, Maruja de Gelita, Carmen Pazos López, Mucha de Joriña, Dolores Taboas Lago, a Gaiteira, Eusebia da Rosa Mariño, a da Rosa, Generosa Blanco Sobral, Genara a Carcamana, Manuela Crespo da Rosa, Noliña, e Juan Pérez, que é o regalo este do corno, que é o Juan o da Cosillas, que é pai de Lita a da Cosillas. E non quixera volver a esquecerme de José Bouzón, o único fusilado nesta parroquia. Moitas gracias. Agradezo vos imensamente a todos a vosa xenerosidade. Eu creo que dentro do que doe, do que angustia e do que se enfada unha, verdad, recordando aquelas historias, bueno, tamén aínda conseguimos aquí compartir un ratiño e hasta incluso rirnos un pouco. Aquí queda a nosa homenaxe, como vos contaba, pois, esta mesma tarde a sesión estará publicada e nos próximos días, con todas estas testemunhos de hoxe, pois faremos o podcast deste capítulo, que estará disponible nas plataformas Spotify, iVoox ou accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra. E será, creo que, testemunho pois eso, dunha sesión moi especial, gravada aquí, creo que de momento non temos outro capítulo igual, gravado aquí, exactamente no lugar no que sucedeu a barbarie e onde hoxe, pois, atravesadas polos ventos da memoria, intentamos, bueno, pois, poñerlle unha pinga de todo, unha pinga de tristeza, porque nos emocionamos, tamén de enfado, porque aínda está aí esa rabia, pero bueno, mirando un pouquiño cara ao futuro, como decía, sen querer esquecer o que pasou para non volver a repetilo. Quero xa finalizar dándolle as grazas, como sempre, á Deputación por acoller dunha forma tan xenerosa este proxecto. Creo que xa
probablemente o cumio da, desta xenerosidade é esta sesión de hoxe que non pode ser máis especial. Grazas unha vez máis a Martina, a Manuel, a Esperanza, a Eufemia e a José Antonio e a toda a xente do Obradoiro, que sei que detrás hai moitas máis persoas, a todas as madriñas, as que están nesta lista, as que faltan aínda nesta lista e a todas as súas familias, aos que queren falar e aos que non queren falar. Eu creo que con sesións como esta, espero que consigamos convencelos de que falar é bo, compartir é bo e que axuda a sanar feridas e que axuda a avanzar e vou insistir e a non repetir, que a min é o que máis me preocupa. E creo que xa nada máis, agora a continuación vamos a ter outra vez a este fantástico trío de corda que pertence ao grupo Insieme para despedir e a continuación pues, podemos seguir falando e compartindo un poquinho máis todavía no viño e no petisco que temos preparado. E convidovos, aproveito e convidovos tamén, se vos apetece, a nosa próxima sesión, que tamén será moi bonita porque a vamos facer no Castelo de Sobroso, en Pontareas, e vamos a dedicar a Urraca primeira, que foi a primeira raíña que puido mandar como raíña, non raíña consorte, sino raíña en serio. Como ela decía, cando a xente viña e dicía e o rei? Non, o rei son eu, coñecida por responder así. Vamos a ter nesa sesión a Isabel San Sebastián, seguramente a coñeceredes, escritora, periodista tertuliana, que editou, perdón, que publicou un libro escrito por ela aí pouquiño, e no contrapunto académico a Carla Trincado, que é profesora da Universidade de Santiago de Compostela, especialista na materia. Quedades convidados, será o día 13, detalles da hora, pois a través das redes sociais e da newsletter da Deputación, se non a seguides, se non o recibides, pois é un bom momento para empezar a facelo. Voulle dar a palabra a Sandra, que quere transmitirnos aínda unha mensaxe final. Moitas gracias, Marián. Gracias a todas e a todos. Solo recordarvos que estades invitados a ese pequeno petisco que tenemos agora. Por favor, recordade o tema dos horarios. É moi importante, as 8 ten que salir. 8:10, o primeiro barco. 8:10, o primeiro barco, aquí abaixo. As persoas que viñeran no primeiro barco, volvemos no primeiro barco. E as do segundo barco, as 8:15. É moi importante por os temas da marea. Vale, igual queríamos quedar un pouco máis, pero non podemos. Así que disfrutade agora coa música. Tamén recordarvos que se alguén quere ou ten algunha testemunha como estas, pois ao final que nos coñecemos, o mellor, pois máis íntimamente, ou que sexa para que quede esa constancia, esos testemunhos, para que sigamos guardando esa cultura que nos pertence, quede aí e non se esqueza, e sigamos poñéndola en valor, para eso estamos. Moitísimas gracias. Gracias.
Con agora, isto aquí por ser. Thank you.